A todas, a todos, quero vos dar a benvida a este novo congreso da nosa central sindical. Quero vos dar a benvida ao 7º Congreso Confederal da CIGA que por outra volta estamos a celebrar en Compostela. Comezamos hoxe dúas xornadas de traballo do máximo órgano da nosa central sindical. Xornadas nas que teremos a responsabilidade de definir tanto o que queremos seguir a ser como o que queremos facer durante os vindeiros 4 anos. Responsabilidade que se entoxa máis trascendente nunha etapa histórica como a actual, na que a negativa situación económica que vimos padecendo dende fai casi 10 anos estáse a converter nun mal crónico, que ten como única beneficiaria a oligarquía económica e como comparsas necesarias e imprescindíveis aos gobernos da Xunta e do Estado. Celebramos, pois, este 7º Congreso nun momento no que a clase traballadora seguimos a padecer as peores consecuencias dunha perversa situación económica que nos está a condenar día a día a un maior empobrecemento, a vez que pretenden disfrazarnos como creación de emprego o que non é máis que precariedade, eventualidade e rotación nos postos de traballo. E ao tempo que o imperialismo españolista continúa a teimar en empobrecer máis e máis a nosa patria a base de roubo, do roubo sistemático tanto dos nosos recursos naturais como dos beneficios que día a día xeran os nosos sectores productivos. Afrontamos este 7º Congreso na certeza de que o fortalecemento da CIGA é imprescindível para que os traballadores e traballadoras galegas poidamos avanzar, porque coa CIGA facémonos máis fortes. Coa CIGA somos e facémonos máis fortes na loita contra a expoliación laboral. Coa CIGA somos e facémonos máis fortes organizándonos na defensa dos nosos dereitos laborais. Coa CIGA somos e facémonos máis fortes movilizándonos na reconquista dos dereitos roubados, na defensa do público e avanzando na mellora das nosas condicións de clases sociais. Coa CIGA somos e facémonos máis fortes na loita solidaria na defensa dos dereitos dos povos e contra o imperialismo. Coa CIGA somos e facémonos máis fortes contribuindo a facer real unha Galiza soberana e socialista. Viva Galiza ceibe socialista! Viva! Viva a clase traballadora galega! Viva! Viva a CIGA! Tranquilos que non sigo, Simplemente trasladarvos que ahora de seguido vais a proxectar un audiovisual no que se pretende lembrar, non sei se todas, pero sí cando menos boa parte do que foi a acción sindical durante estes últimos 4 anos. E rematado o audiovisual, asistiremos a unha actuación musical a cargo do Conservatorio Histórico Artístico de Compostela. Sin máis, continuamos con o noso 7º Congreso. Moitas gracias.